Chámame en Carnalago es unha xerente da Rede Museística Provincial de Lugo, que está composta polo Museo Provincial de Lugo, o Museo de San Paio de Nerla, o Museo Provincial do Mar e o Museo Pazo de Tor. Catro museos que levan moitísimos anos traballando pola igualdade, a inclusión, a sostenibilidade e a accesibilidade. E estou facendo este vídeo porque vos pido un favor. Tedes que axudar a CTH Cooperativa Cultural a sacar en diante un proxecto que é un auténtico proxectazo. E por qué? Primeiro porque se o merecen no país do minifundio, non solamente territorial, sino que mental, alguén como CTH Cooperativa e Cultural, que está tecendo redes, que está sacando proxectos que supoñen un auténtico, un antes e un despós na maneira de xestionar os proxectos culturais aquí en Galicia. Porque neste caso estamos a falar de apostar e apoyar por un festival, un festival feminista de arte urbana e contextual, neste caso a segunda edición de Las Fest. E por que o apoyamos? Primeiro, eu como feminista creo que debemos combater as prácticas e os discursos que sosteñen a invisibilización das mulleres artistas, pero non a calquer prezo, sino facendo como debe ser. E este é un proxecto serio, un proxecto coherente, un proxecto que merece todo o apoio. Así que, por favor, vos pido que o apoyedes. É moi doado. É moi doado. Seguidos nas redes. Eu solamente vos me queda por decir o lema que nos piden que digamos para este apoio. Sumémonos todos. Píntame o de Las Fest. Por fin.